Con Carlos Tresandí, como que non? Hola amigos, amigas. Benvidos unha semana máis ao Como que non. Estamos na Radio Galega, son as 12:04 da noite en rigorosísimo directo, sí. Como sempre, a piques de comezar xa o primeiro programa, digamos, normal do 2025. Normal dentro da normalidade que coa que nos facemos as cousas, claro, porque unha normalidade moi anormal. Temos hoxe dase un concepto, sí, neste programa que hai tempo que non se daba, porque prácticamente está todo, bueno, de feito hoxe case todo o equipo, porque non sei que lle pasou a Dani Lorenzo. Pois que está escaqueando, como sempre. Está a piques de está volver elenco, a ter que repetir 3 programas despois de... Imos rematar a temporada e Dani Lorenzo vai ter que facer 4 máis. Pero porque, mira, claro, está todo o elenco, ¿no? Alfonso del Real, Paco Valladares... Todo elenco, sí, todo o elenco de Doña Francisquita. Todo el elenco. Esos elencos de Lina Morgan. Qué bonitos, aqueles estudios 1. Sí. Morreu Marisa Paredes hai pouco e dicía a xente que xa non se fan por que non se fai teatro, preguntaba Marisa Paredes en televisión. Bueno, pois deixo vos isto para que reflexionedes. Moi ben, pois nada, pois aquí quedamos con iso aí. A xente que nos escoita que reflexione. Porque xa non se fai teatro, non? Outro día estaba pousemos unha cousa moi... Faise teatro, que pasa que non nos damos conta. Sí, bueno, claro. Esa é a cousa, non? E cando hai que promocionar o teatro dende a televisión... Bueno, a ver, pero na Galega estaban promocionando... É como facerse amigo do... Na Galega estaban promocionando o teatro na tele, coa emisión de algunhas obras de teatro que tiveron moito éxito nos últimos tempos. Xa sabes que eu son máis do xénero chico e... Claro, tú eres máis de cuánto tiempo sin verte, Rosa Fernando. Non teño por que perder a esperanza de que volva en algún momento a Zarzuela, que algo... Doña Francisca, como Michael Jackson, o meu avó tiña unha colección como Florinda. Como Florinda, chicos, sí. Que, bueno... Oye, Carlos, que hai un nivel... Hai nivel bo. No, moi fresco todo. Entón xa non falo de xoguetes de bebés, non? Como ven sendo habitual, un programa moi fresco moi de 2025. Digo que o meu avó tiña un lote de discos que se chamaban Antología de la Zarzuela, que era así como en azul escuro. Sí. E tiña la verbena... Os escoitabas moito, ti. Sí, la verbena. Notase. Perdoa, a obertura de la verbena de la Paloma, que é instrumental, é unha pasada brutal do xénero chico. Una morena e una rubia. Esa non é a obertura. El pueblo de Madrid. Pero a obertura que di. Eso é espectacular. Sí. Bueno, pois nada. Non ten que ver nada con a letra. O que o cautivou foi a letra. A marcha Radesky. Non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Pero que bonito sería no concerto de Ani Novo. Que en vez de rematar a marcha Radesky soara esto, que soase a obertura de la verbena de la Paloma. Sí. A favor, totalmente. Verbena. Podría pasar, non sei se verán, se escoitarán os nosas orellas ou os nosos ollos, pero o que sei que dicir que estamos no programa 307º do Como que non, é dicir programa 307 para os amantes dos ordinais. Que bo coche. Eu tuve un 307. Ti veche, sí. Hai tempo. Bendíchelo hai cantos. Pois casi 6 anos, casi 6. Pre-pandemia. Pre-pandemia, comprei un coche. E a experiencia ben, do 307. Sí, ben. De feito empezou este programa cando empezou Pini a traballar no... Igual o tipo de Vincios está pensando en cambiar de coche. Bueno, por un 307 de segunda mano. Igual está pensando un 307. Pero mira, este un pouco estará desguazado, nunca tocaramos, o Pau en plan más que coches. Más que coches, sí, bueno, é unha sección que podemos facer. Non somos moito de facer coches, de todos os xeitos do que sí somos é de facer un programa a radio. Poñemos a sintonía agora ou presentamos o convidado? E que ven Eladio Santos de sorpresa, non sei se dicir que ven ou non. Non a digas. Non vou dicir. Claro, que está agardando agora mesmo ele está tranquilo vendo o móvil no sillón. Está desfrutando dos momentos. Son os momentos que máis vai disfrutar deste programa. Dentro de nada xa vai sair. Vou poñer a sintonía. Veña, sí, o loco. Comezamos unha nova edición do cando son xa, espera que vou dicir agora, que son como Cuco. Son as 12:09 case. Bueno, aí exactamente. Dalle a sintonía, comezamos.
Como andamos, como que non, estamos no episodio número 307 do Como que non, programa 19. Que pasa? Foi como Sube, un pouco... que pesados son. como- Sube a sintonía. Como andamios, como que non. Falta lle forza. Ya están os rapaces contentos. En Agora fin. que volveu Fernandisco a radio. Sí, pero está noutra radio, non sei se podemos dicir que volveu Fernandisco a radio. Bueno, sí, Fernandisco. Fernandisco. Bueno, o mellor Fernandisco volveu a radio porque nos levamos invocando a Fernandisco de temporada. Un mordisco. E porque as Fernandisco. dúas dimensións non son competencia. É maravilloso. Non, as dúas. Claro, porque Fernandisco saía en dúas dimensións En dúas moito dimensións. tempo. Sí, cando facía aquilo de los 40 al 1. Del 40 al 1. Del 40 al 1, eso, en Canal Plus, que eran esos programas que se podían ver Estaban abertos, sí. sen a chave, porque había outros que había que ver coa chave. Moita xente quedou cos ollos achinados. Sí, sí, quedou Que barba así. máis ben perfilada, non como as que hai, non como que non, É como Claro, impostaba, Carlos. Bueno, será 3, 2 o 1. Sí, sí. Fernandisco, un mordisco en el menisco, pero outro día, polo que sexa, cadroume facendo un zapping Conste que radiofónico. se sabe a idade que tedes, claro. Bueno, Sí, bueno, O sea, a ver, alguén pensaba que non, pero... Fernandisco, que Fernandisco? os ointes Ese quen é? Mirámoslo en YouTube, así un rollo de cachitos. Nos por se hai xente nova escoitando este programa, facémoslle un favor para que utilice Google e busque as cousas que nos dicimos. Entón o favor é a Google. De que Perfecto. falarán? Sí, Sí, señor. bueno, a Google ou outro buscador o que Al ti tío queiras. Google. Bueno, imos recibir o noso a min fastíñame porque agora mesmo está vendo un dos libros que me trouxeron os reis que se chama Anda la merienda, que é Espectacular, é un desfase, sí. Que Está unha moi ben. bueno, que o tralla. Imos saudar a Eladio Santos, amigos, que está con nosotros. Eladio Santos, amigos. Conocido, sí, señor. En fin, Estaba Eladio pensando en Santos. Fernandisco. Eu estive na Sí, pongo emisora de Fernandisco. non digas los 40 nin nada, En que un chalet en Madrid, así como parece unha secta o algo. como que un chale en Madrid. Es súper turbio, de verdad. É un pouco preocupante isto que contas, Pero, espera, non pode chegar Eladio Santos aquí e dicir Steven na La emisora. frente Sí, semellante ali. bomba. Totalmente, parecía unha cousa rarísima. Non era no centro de Madrid, era un chalet, chegabas ali estaba Fernandisco. Solo estaba él, non había nadie. Fernandisco Chegabas FM. ali, esperabas e tal. Era como seguía exactamente. Tiña fotos súas, Eladio. Alipo. Bueno, típico rollo, sí, claro, fotos con famosos nunha especie de entrada. Cheiraba incienso, que é importante. De frente estaban as fotos. Non había ninguén, estaba él solo. Sí, en serio, rarísimo. Era como o comienzo dunha peli rara ou algo Pero, a así. ver, Pero fuches o baño? Por curiosidade? Sí, fumo baño, recordo. Moito cosmético. Non, Había recordo que casi meto a pata porque estaba falando de, bueno, nos tocamos en moitos sitios e tal, os digo moitas veces, tocamos en colexios, en bodas, en concertos grandes, no Wizzing, en miles de sitios, e tamén tocamos en cárceres e tal. Él quiso un pouco remendar eso diciendo, sí, bueno, tenemos muchos amigos en las cárceles de España oyéndonos, no sé qué. Fai no guai. Como diciendo, ostras, a ver si vas a meter a pata e tal. Bueno, era sórdido, extraño, era algo moi, hostia. O sea, que tiña Non queres ir ao programa de Fernandisco, damos por... Bueno, aparte, esa cara que ten ahora, non? Que é como que como que a vida bueno, como que a vida pasou por él. E logo ainda por riba. É como que pasou do cuero a polipiel. Cando era da pandemia, utilizaba a emisora para difundir un pouco as teorías de conspiración, todo. Apoyaba a Miguel Bosé. Sí, a muerte. Estaba con Miguel Bosé a muerte. Mi madre no murió de COVID. No murió de COVID. Bueno, Es un probablemente bicho que fue no hay de bicho. invitado. O sea, era algo moi extraño. Pero en que ano fuches a Foi no ano da pandemia. De feito, foi unha promoción que foi a semana antes de que se cerrara todo. Entonces estábamos indo a ser... Claro, mellor por eso non había ninguén, claro. É un pouco como de película de ciencia ficción, ¿no? Que chegas ali e está... Apocalipsis Z, algo Encántame así. que Estaba todo como que, claro, como que no, todo como que no. non, ibas aos sitios e cada vez
recordo que cada entrevista as medidas eran máis, a que ao final xa non pode haber. Era primeiro, non pode haber vasos, non pode haber tal, todos mascarilla, bom, e fun pasando por todas as emisoras. A cadena SER, bueno, todas bueno, sí, podes dicir a SER, sí, podes dicir, ¿no? Sí, non pasa nada. Estas horas non escoitan os un saúdo. pena porque algunhas delas super guais en programas con moita audiencia, pois algunha non se chegou a emitir nin nada, porque non se chegou a emitir, non se chegou a emitir porque logo claro, pechou todo, houve como ese mes e medio do máis, non? Que sí. Pechar total, e logo cando foron a ver xa quedou todo super claro, que perdeu a actualidade todo, ¿no? Que era como que xa non se podía falar. Claro, porque o mellor ías falar dun concerto que tiñas programado para o día 20 de marzo. Claro, que ías dicir? Recordo esa noite dicir, pero estar con King de Esperarte por ali, de Esperarte, pero mira, eu non sei se non se terán que suspender algún... E el, bueno, está loco, non sei. Eu lembro que era febreiro, estaba escoitando, entraba no bar Colla, que non me esquecerei na miña vida, e foi a primeira vez en que xa en Europa, non sei onde foi, nun lugar europeo, alguén tomou medidas de isto imos pechalo. Eu dixen, esta non vai pasar aquí, claro. Era completamente a 3 semanas. Houbo territorios en España nos que non se pechou, pero bueno, eso son outras cousas. Barrios de Vigo tamén. Eu naqueles primeiros días sempre que saía a rúa pensaba, seguro que me atopo con Charlton Heston. Era como unha cousa ir ao supermercado, era todo como moi, ¿no? Sí. En fin. Era como bucear, sair a... Era como moi ciencia ficción dos 60, dos 70, ¿no? Las Man on Earth. El último hombre en la Tierra. Total. The Last Man on Earth. Por certo, Rhythm Heritage, que era un grupo de pop, Rhythm Heritage. Un grupo de... Vamos, os heredeiros do ritmo. Efectivamente. Un grupo de disco do finais dos 70 tiñan unha cancionaza que se chamaba Last Man on Earth, que non sei se utilizarían isto xa o descoñezo para algunha desas películas, pero dende aquí como servizo público, como pois non está Dani. Rhythm Heritage chamábase. Creo que teño o LP estábamos o single está por aí, o de 45 revolucións por minuto. Bueno, de singles e de cousas imos falar máis tarde, pero non quero adiantar nada. Falar de solteiros ou que? Non, tamén. Bueno. Pero bueno, de swinger. Imos falar con Eladio porque está Eladio con nós, está presentando dende hai uns meses ese novo traballo que é Estéreo Estrada, que xa dicimos que é paralelo, quero dicir, non son proxectos paralelos a Eladio e los seres queridos e o seu propio, bueno, simplemente non en plan, a ver, o que pasa é que o grupo que teño, Eladio e los seres queridos, é un pouco como indestructible. Nos pode pasar de todo, podemos ir a... Sodes como as cascudas despois das estadas. Que non hai quen poida con nós. Apocalípticos. Eu creo que houve, precisamente, ahora falamos da pandemia, no ano 2020 houve como unha plaga de grupos que se disolvían, non? Grupos famosos, non famosos, anónimos como a min. Pero, entón nos tamén tiñamos ese rollo. Oye, tío, llevamos mucho tiempo, esto yo no sé, tal... E yo dicía, pero ¿para qué? ¿Para qué vamos a deixar o grupo, no? Nos queremos todavía, lo pasamos bien, vamos a seguir un pouco máis e tal. En Galicia eu lembro que a nivel de orquestra e tal houbo, pero realmente, literalmente un Big Bang. Sí. De repente as orquestas disgregáronse en un montón de dúos, tríos, sí que... Mira, eu lembro a Irene Iglesias, que era unha cantante da Panorama, que estamos falando do top das orquestras en Galicia, que cando chegou a pandemia decidiu, non sei se xa o tiña pensado, pero foi un antes e un despois. Estivo con nós nun especial de fin de ano, deses que facemos na cuarta temporada, dicir, hai 4 anos, ti lembras? Pouco despois, que xa era pospandemia, pero aquela pospandemia que pareceu moito máis curta do que foi, que durou moitísimo, que non se sabía o que pasaba, que agora non, agora sí, agora non o lembramos, pero tardou, Tardou moitísimo. Home, eu sempre digo que ata o ano pasado, ata aí algo así como 13 meses, non deixamos de utilizar máscaras nas farmacias, e parece que foi aí un século. Bueno, pois, o que dicía, Irene deixou o mundo da música, xa digo que formaba parte dunha das potentes, para dedicarse a outra actividade que non ten absolutamente nada que ver. Moita xente poulle así un pouco a cabeza. No audiovisual tamén pasou,
Sí, houve moita xente que tivo Moita xente que de repente cambiou de rumbo. Sí que foi, sí. En cambio, no audiovisual, eu creo que foi... Home, notouse. Pero seguiron facéndose... Quero dicir, de todas as industrias relacionadas con isto do que se chama cultura e tal, no audiovisual ainda seguiron facéndose bastantes cousas. Bueno, Outra de feito deu pé a moitos proxectos novos, a moitas cousas. Sí. O de este mesmo disco, aproveito para retomar a que ten un promoción. nome, Estéreo Estrada. que ten un nome precioso, Estéreo Estrada é un pouco, pois cando durante toda a pandemia, claro, non podes ensaiar co grupo, tocas ti solo na casa, empezas a facer cousas solo, empezas a facer concertos solo, incluso, non? Vas a donde sexa para sobrevivir e tal, e dá paso a unha forma de facer as cousas. Bueno, pois esta canción estaría ben tocala solo con piano, sin grupo. Compuseches moito nese tempo, seguro, non? Non, que va. A mí non sei, pero a mí non me a mí non me inspiraba para nada, a pandemia non me inspiraba nada. Sí que salía alguna cousa porque, bueno, hai que facer cancións, pero o de poñerse así no ordenador diante tal polas noites non. Eu miraba películas, leía... Sabes o que me pasou a mí na pandemia? Aprendín a tocar a guitarra, creo. Por primeira vez dixen, bueno, a ver... Pero se levas sendo guitarrista toda a túa vida. Levo de 18 anos tocando a guitarra, pero aí bueno, o mesmo dixo Rosende, tamén, eu me puxen aí que aprendera a tocar a guitarra ben na pandemia. Tiña o último ensayo do grupo grabado por pistas, entonces podía quitar a miña voz e a miña guitarra e tocar por arriba, non? Puxeme o reto de facelo todos os días, o repertorio. Entón, empecé a pensar, pero que estou facendo aquí? Hostia, pero podo facer esta novena. Vamos a facer un solo que sexa o mesmo sempre, que non sexa todos os días un diferente. Vamos a facer, ostras, empecé a meterlle arranxos e todo. Pararte, bueno, tocar a guitarra é unha cousa que pode te evadir de verdade, non? Compoñer como estar moito contigo mesmo, tal, as túas demonios internos e tal. E, sin embargo, tocar é algo máis mecánico que dices, bueno, vamos a facer escalas aí. Estéreo Estrada, que non nos esquezamos que é o novo traballo de... Bueno, novo traballo que se Estéreo Estrada, porque a miña vida é toda estar en esa estrada estéreo. Porque, bueno, aparte de ter este grupo, de facer este disco, pois tamén traballo como técnico de sonido na fábrica de chocolate. Entón, sempre estou diante deses dous altavoces e sempre estou buscando o camiño que hai entre eles, non? Toda a miña vida é eso, bum, todos os días me verás, pois iso, de 12 a 3 da mañán, ali, a miña filla flipa, non? Sempre dice, joder, que levas escoitando a mesma canción, papá. Levas 4 días coa mesma canción. Coa mesma parte, sí, está buscando camiño na... Bueno, xa que falas diso, supoño, para os que somos pais, é un disco especial este tamén, porque contas coa colaboración dunha das túas fillas. Sempre as metín algún... Hai no último disco de Ladi los Esqueos hai algunhas voces delas, hai no Cantares, que é o anterior incluso, tamén hai algunhas cousas delas. Pero antes, claro, era máis difícil, ahora, bueno... Pero quero dicir, esta vez sí que en algún tema toman un papel protagonista en os concertos, en algúns concertos que deches. No escenario, a súa filla a xente, claro, a xente incluso me di... Pero vai ir Gala al concierto? E eu, no, empeza... Mira, xa está ben, non xa dis, bueno, que o artista son eu. Claro, bueno, aí estou... Pero bueno, non sei exactamente a que punto... Como é a sensación? Dende o punto de vista de ser humano... Cantar coa tua filla unha canción que cante... Bueno, eu con miña filla, sobre todo coa maior... Coa outra non teño unha relación tan musical, porque pasa máis de todo. Ella estará na idade tamén. Que con Gala é como... Bueno, pois sempre estou falando con ela. A verdade é que sempre estamos aí, saímos pola tarde, vamos a dar paseos na innombrable pandemia tamén íbamos a dar paseos sempre tal, e sempre foi un pouco a fonte de felicidade maior que tiven, pero sin dúbida nos últimos anos da miña vida. Que ben. O máis curioso, a Eladi e a min pasou nos unha cousa que ten que ver coas súas fillas e coas nosas fillas, quero dicir, respectivas. De feito, están empezando a emitir agora, empezou a semana pasada a emitirse un programa na Televisión de Galicia que se chama Triángulos Máxicos, que gravamos, bueno, eu estive de rexedor un par ou tres de programas, que se gravou aí xa un ano prácticamente.
Non, prácticamente non, máis dun ano. Máis dun ano, en outubro do ou 23. setembro foi. Bueno, curiosamente, nun dos programas os que fun traballar, como era de música, pois os convidados prácticamente coñecíanos a todos. E un día resulta que chegamos a Lugo claro, a unhas horas intempestivas, e cando entrei por ali dixemos, hoste, que fas aquí? Aí está, ti aquí que fas? Bueno, gravamos e tal, acabamos ás 9 da noite, máis menos. Bueno, veña, vémonos. E o día seguinte coincidimos ás 12 da mañá na antiga estación de buses de Vigo, porque as nosas fillas marchaban para Irlanda as dúas neste. E yo, pero non me fastidies. No sé, sí. Que sitios máis dispares? Lugo, un estudio de televisión. E ao cabo de menos de 12 horas estamos nunha estación de autobuses abandonada na porta. Na soviética. Mira, como tedes algunha data, como estamos ademais agora mesmo a 12 de xaneiro, quero dicir que acabamos de sair, de feito, hoxe dentro dunhas horas, nos que somos de Vigo apagan as luces, que a min pareceme fatal, que as luces a partir do día 7 tiñan que estar apagado todo en todas as casas. Pero bueno, isto é unha cousa miña que xa falarei noutro momento. Sí, bueno, pero xa digo. Pero que odias máis, que se apaguen as luces a destempo ou que cambien a hora? O de que cambien, bueno, estamos entrando, non quero que tome moito que non quero. Pero quero dicir, tes algunhas cousas por diante, tes datas que se podan dicir en breve? Bueno, xa non é unha exclusiva mundial ni nada, pero é unha boa cousa. Este Nadal estivemos grabando con los seres queridos, grabando un directo con uns invitados de... Iso sei. Estamos de momento, tivemos a de Pedro a Vega, e logo hai algún Pucho de Vetusta, é ineludible porque fixemos mogollón de xiras con él, estivemos en moitas partes. Amaral era sempre, dende o principio do ano 2005 que saiu o primeiro disco, sempre super fan, eu sempre dicindo, joder, pois fai unha versión nosa, a ver se sacamos algo. Ela é maravillosa, é unha pasada. Díxome, estamos falando dos amigos, Eva Amaral, de Pedro. Non sabes la de veces que nos planteamos hacer esta canción e yo, joder, por favor. Non quero perderte, é unha canción que lle gusta moito. Entón, eu sempre tiña iso en mente e dixo, bueno, pois un día vamos a gravar un álbum en directo e invitar a Eva Amaral e a Vega, que tamén é super fan, a de Pedro, temos as fillas de Cassandra tamén facendo os coros e tal. E gravamos unha cousa maravillosa. Estou todo o día ahora metido en casa mezclando e teño no meu ordenador cacharro viejo con un Cubase 5 que é como algo de hai 15 ou 20 anos, pero que no, que todos non queres, non rexeitas. Eladio, déjalo que es muy estable. No te pases así. Pa que vas? Pois os teño ali e todas as noites é increíble, estou todas as noites aí. Pois coa voz de Amaral, coa de Pedro, é alucinante. Estou como nun soño. E cantando cousas que compuxeches. Cantando, claro. Que escoitar a voz é tremendo. Esa é unha sensación, bueno, é brutal, claro, imagínate. Eu fixen este é o meu gran logro, co que podo ir a cualquier parte, que fixe unha canción para Luz Casal. Eu chego a un sitio e podo dicir, eu fixe unha canción para Luz Casal. Vale, por favor, pase usted como unha vez fui a París, e como ela moi famosa ali, bueno, tamén como en España é moi famosa, eu tiña preparada a frase de Je suis le rescuteur de la chanterelle de Luz Casal. Por favor. Era como aquel... Non sei, pasaba algo. Me iban a atracar. Je suis le... Era como a frase aquela que utilizaban Famino y Cansado naquele sketch. Que va, yo leo aquí. Pase, entón pase. Esa era a miña frase. Compuxen para Luz Casal. Cando escribes algo, de repente, o primeiro día que escoitas nunha voz como a de Luz Casal, escoitas algo que escribiches, tío. É para tolear. Tremendo. É para tolear. O malo que todos se acostumbran, logo xa que... Sí. Bueno, tampouco está mal, porque así tamén intenta tirar de... Sempre tes un grupo, non? O primeiro, pois tocar, que eu creo que a sensación que tes cando tocas cos amigos as primeiras veces ves que cantan e tal, eso xa é o máximo, eso xa é o que sinte
non sei, me imagino eu, o Michael Jackson, que sexa, non sinten algo tan... Bueno, no, Michael Jackson sinte menos, pero sí que, polo que sexa. Xa vivo sentía menos. Bueno, xa vivo. E o sabes tamén non falamos. cantar, que canten as cancións tamén, o sabe Alberto, o sabedes todos. Que guai. Eso ten que ser... Eu vivín fai pouco por primeira vez de escoitar a xente, cantando os meus temas, é certo, dice, que fai esa xente cantando que eu escribín? Bueno, pero é unha sensación moi chula. Irresponsable. É unha sensación moi chula. Por qué? Imos ir falando de Esterio Estrada, pero antes de nada imos comezar co programa porque pasan 25 minutos. Ahora? Sí, Hombre, agora xa é o pillasme momento de fora do comezar. xogo. Non, imos comezar. Dame un pouco máis de tempo, Carlos. Imos comezar, por favor. Estaba a esperar a ver se chegaba Dani. Imos comezar con noso... Pero non temos noticias. Non temos noticias de Dani, non. A que ven esa ansia viva por Dani? Non te chega con nos? Non, eu estou contento con vos tamén, pero digo, Non, porque vai a chegar e vai a contar o de notando- sempre, que se Berto Romero, que se non sei que, Claro, que eu se estou- tiña... Bueno, nos imos seguir o percorrido habitual do programa rego. e a ver se chega Dani Lorenzo e se non pois xa falamos. Xa, hombre, pero que... Imos coas efemérides aleatorias porque temos a Alejandro Martínez Pini. Imos facer a segunda do 2025. Como houve unha época que neste programa saía en podcast, entón non sabíamos cando salíamos. Tampouco sabemos moi ben cando saímos agora, pero sí que sabemos, por exemplo, que os que están escoitando a Radio Galega agora mesmo son ao 12 de xaneiro. Isto sabémoslo todo, de 2025. Sí. Pero dixemos, xa estamos afeitos a facer efemérides aleatorias, entón temos un xerador de números aleatorios e imos pedir ao noso convidado que lle dé aquí o botón de xerar e que nos lea que primeiro día Xerar de o día, Pardier, ¿no? que é o número que saiu 24. 24 que Os dous parrulos. Claro, moi facendo- ben que non está Dani. Sí, efectivamente. 24, Os dous parrulos. Imos ver o mes agora. Imos darlle aí a xerar mes. Veña. 24 de Do 1, do xaneiro. 24 de xaneiro. Pues case. Que é baixo, sí. Sí. Pois imos ver que pasou un 24 de xaneiro. Bueno, hai que dicir que o 24 de xaneiro é o 24º día do ano no calendario gregoriano. Que isto é... Ai. Bueno, isto é máis xenia. Eso era Enigma, ¿no? Sí, Enigma. bueno, por meterlle un pouco de modernidade. Bueno, os gregorianos tamén poden cantar o que lles pete, non? Quedan 341 días para finalizar o ano e 342 nos anos bisestos, que non é o caso. E pasaron moitísimas cousas, moitísimas. Por exemplo, nun 24 de xaneiro de Mal vamos xa. de 1527, Pini, na actual provincia de Santa Fe, Claro. o conquistador español Sebastián Caboto coñece a etnia mocoretá, que dará a coñecer no seu mapa mundi de 1544. Isto como programa de servizo público que Claro. eu creo que é unha efeméride que non Pero podemos aí deixar pasar. Aí non estaba Nacho Cano, ¿no? No, é que Digo, por el tema da... 24 de xaneiro de 1527. Queres que xa repita? No, sí. Na actual provincia de Santa Fe, o conquistador español Sebastián Caboto coñece a etnia mocoretá, que dará a coñecer no seu mapa mundi de 1544. Temos unha efeméride, temos unha data e temos o mellor analista deste lado da frecuencia modulada, Alejandro Martínez Pini. ¡Vamos! ¡Estás igual, Pini! ¡Referente! ¡Amigo dos seus amigos! Alejandro Martínez Pini, repito outra vez se queres, No, pero home, xa tes clara. Algo que engadir a sí. todo isto. Caboto despois salía en Mazinger Z. Era A sección de Pini. Coñi Caboto. Xa, Caboto. moi ben. Caboto, Bueno, Junior. o mellor estamos aumentando aínda máis a idade da audiencia. Bueno, se non sabedes quen era Coñi Caboto, A nos xa colleunos bastante nenos. eu xa non era, eu xo vía o meu curmán que ten 64 agora. Eu xa non me cadrou Martín García, bueno, en algunha repetición desas. Eu recordo perfectamente. Colle Caboto, apeta o botón, sale Mazinger e te dan bofetón. Efectivamente, que bueno, qué bonito, moi bonito, qué bonito ese momento de poesía. Foi un bis. Sí, Foi sí, un bis. moi ben. Marcouse un bis. Moitas grazas, Pini. Eu quedo moito máis tranquilo con esta sección que leva Pero con que indolencia afronta 307 programas, seguimos aquí. Porque logo hai xente aquí que nesta mesa que fai programas serios como Ondas Indies e tal, e non facemos isto, levamos 307 programas. Porque, por certo, Eladio Santos tamén podedes escoitalo todos os xoves ás 10 da noite na Radio Galega Música, no programa dirixido por Víctor López, que é Ondas Indies
con Marcos, con Paco Lamilla, con Ari Magritte, e el que ademais tedes unha sección que é a que máis me gusta. Bueno, eu tamén, xa sabe a xente que eu estou ali tentando, eu recorto e pego. A miña sección favorita é a despedida. A despedida, sí, claro. Porque moito como este programa. Sí. Lanzades aí unha cousa e comezades a falar. É un pouco falar. tamén como unha efeméride, non? Sí, utilízanos. Aí copiouche, Víctor, porque como tal día como hoxe morreu non sei que ou tal, e falamos de esa. Bueno, pero así, sí, distendidamente. Mira, hai 2 semanas, este xoves, este xoves pasado, falabades de Joan Baez. Acabamos de escoitalo aí nada na Radio Galega Música, e a verdade é que é unha parte que me mola moito do programa. A parte da entrevista que sempre traedes a xente da escena musical galega. Por certo, unha escena musical que xa que estás aquí e que és un tipo veterano, como mudou isto da escena musical galega dende que comezastes vos con Foggy Mental Breakdown? Lembras que Foggy foi a primeira túa? Foi a túa primeira banda ou hubo antes Medusa? Non, nombres o do instituto. Non, eu tive un grupo punky no colexio e logo outro no instituto. Sí. Que era? Chamábase? O primeirísimo tivo un par de nomes aí. Bueno, non se creo que se chamaba podes dicir que isto non podes. Chiclana, se chamaba o primeiro grupo heavy que eu tiña con Óscar Paramos, te acordas? Chiclana. Eso que era cando a xente era o teu amigo ou porque tiñas unha guitarra eléctrica? Claro. Eso que contei aquela vez no cuarto de los ratones, sí. Era porque eu tiña unha guitarra eléctrica, entón me ficharon. De feito, eu non sabía me impoñer a cequilla e tal, o sea, tocaba unha forma como super como xa dixen antes, eu nunca toquei, ata a pandemia non toquei a guitarra. Non tocala, entón, pandemia, cuidado, pero logo tive un grupo xa que tocábamos bastante, algunha vez fomos a tocar incluso a Portugal ou por toda Galicia e norte de Portugal, que se chamaba Juerga General. Juerga General, me encanta. Juerga General. Qué bonitos nombres eses, E no medio, aí foi cando coñecín aos de Foggy Mental Breakdown, a Óscar Avendaño e a Rubén. E nada, eles ensayaban pois mira, casa. Unha cousa que cambiou foron os nomes tamén, non? Porque eran como nomes máis creativos ou máis indolentes, non? Daquela era unha declaración de principios, porque todavía era no tempo no que os grupos se chamaban eses nomes tipo españoles de golpes bajos, non sei que, todavía existía ese nome. Ningún grupo cantaba en inglés daquela, Había un que era moi bo do instituto, era Triple K. Era Que Cante Cristo. Que Cante Cristo, sí, Que Cante Cristo. Era máis ou menos, o sea, ensayábamos nos mesmos locales, Que Cante Cristo, Juerga General, Desvirgators, Cruce de Cables, Mentes Podres, todos os punkis. Pasaron por estudios musicales. Todos os punkis que había na zona da Rúa Lepanto, non? E os bares que había por ali, aí, pero logo coñecín a estes. Pero punkis de corazón ou porque era máis fácil? Non, eran punkis con... No meu caso pode ser, pero eles non. Punkis con K. Era porque era o que había. Non te planteabas facer un estilo musical, vamos a tocar un grupo. Que nos sale? Era esto que nos saía. Pero bueno, nos estábamos moi influidos por, sempre recordo, polo punk vasco clásico de Cortatu, etcétera, pero tamén o grupo que para nos era unha pasadera de Desvirgators. Era como algo, para nos eran os Rolling Stones, estábamos sempre facendo cancións deles. Era unha movida, porque tiñas como, quero dicir, como guías a xente que estaba ensayando o teu carón. Quero dicir que non, aparte de ter referentes obviamente internacionais e tal, pero resulta que tiñas a xente era como que, era a nosa meta era ser como eles, queríamos ser tan guais como eles, era un grupazo. Non sei se chegamos a facer algo, pero estábamos nun circuito que se movía mogollón, que eu recordo que vendíamos maquetas e nos respondían dende México, e sitios rarísimos. Iso sí que ten mérito, que non agora internet. Había xente que te mandaba un billete de 500 pesetas. Outros irresponsables, para que lle mandaras a maqueta dende Zaragoza, dende Sevilla. Era como un mundo, era o mundo dos fanzines e tal, era o mundo punky dos mediados, finais dos 80. Funcionaba. Non gañabas un puto duro, pero ibas a tocar a sitios e tiñas onde dormir, e tiñas
te daban de comer, de beber, ibas, pasabas ben, chegabas a casa sin puto duro. Hubo un programa diso, Confianza Ciega, que era que mandaban cartos esperando que alguén... Era unha escena como super viva e había un montón de aventuras e de aventureiros por aí. Eu lembro os revoltallos e todo iso. Eu comezaba a facer radio nas radios do instituto e lembro os primeiros revoltallos, que creo que Fogui estivo na primeira edición. Fogui gañamos o primeiro. A primeira edición, efectivamente, ves? Sí, aí, de feito... un pouco antes quedamos de segundos no que o puto Toni Lomba quedou de primeiro con Unión Penosa noutro concurso que foi cando nos coñecimos. No Nova Olimpia, tío, que sitio, ¿no? Era super, era ese sitio que o domingo era para ir a ligar os maiores de 60 que tiña eso, a mesita, botella de whisky, era como unha cousa. O Nova Olimpia foi o noso... E logo era un sitio de concertos, pois de... E de desfiles de instituto. Claro. Foi o noso particular, como se chama a sala esta? Jova, esta na que Íñigo facía os programas. Foi o noso Florida Park. Era o Florida Park vigués, o Nova Olimpia que... O noso Joy Eslava. Sí, o Joy Eslava. Gravouse en... daquela, o Benres Show grabas no Nova Olimpia sí, señor. E saía como se chamaba unha rapaza que logo presentou informativo, xa me acordarei que Begoña Fontella, que presentaba, que ademais estudiara, era de Vigo, tiña un profesor que era Mouriño, formaba parte dos que facían figuración ali, entón sempre me contaba unhas anécdotas de Maciel, Rocío Dúrcal, de todas as estrelas. Eu teño algunha de Luar que non podo contar. De Luar temos, todos temos. Con algunhas artistas, cuidado. Eu cheguei a ir de figurante a Luar tamén. Sí? Sí. Fun a un especial que era un desfile de non sei cantos miles de modelos ou así. Recordo que eu facía de... Dame 24 horas más esa. Non sei quen era. Alex de la Nuez. Alex y Cristina. Sí, era Alex de la Nuez. Dame 24 horas más. Que despois utilizaron para un refresco de casa. Para un anuncio de casa, sí. Eu ali inconsciente de que estaba con Alex de la Nuez. 24 horas más, sí, pois era ese. Era a canción daquel verano, supoño. Sí, porque esa foi moi estacional, digamos. Bueno, imos seguir falando con Eladio, pero temos unha sección que estreamos xusto a finais de 2024, cando se incorporou Cuña como colaborador ao noso querido programa, que fala de música. Hoxe vai moi musical todo, porque, claro, Cuña ven falarnos de cousas desas das que nos fala en Musicalia. Alberto Acuña, benvido. Encántame moito dicir benvido cando está desde o principio, pero empeza a sección e como benvido, tal, porque agora xa é o teu momento. Vos moitos. De que nos vas falar hoxe? Porque hoxe vou facer unha comparación, vale, entre porque aquela famosa presentadora de televisión que encargoulle o seu libro os que se chaman negros, quer decir, porque ao final isto non é nada racista. Non digas Ana Rosa ni nada. Non digo eso. No. Pues esa persona falas dela? Con un gran compositor, arreglista, que fixo cerca de 500 canciones, 200 bandas sonoras, obras de teatro, e vou falar do que compuso eu penso que a música dunha das cancións máis bonitas da historia, que é Penélope. De quen vas falar? De Augusto Algueró. E Augusto Algueró? Sí, señor. Que grande. Ben, señor. Augusto Algueró, señor. Que faime moita gracia porque a persoa a que cita Alberto xusto no arranque coñecina eu persoalmente. A quen? Que sorte. Alex de la Nuez? No. Augusto Algueró. Outro, Ana Rosa. Ana Rosa. Ana Rosa. Pero ti, que todo ben. Que coñecí, era persona. Era coñecido meu, vamos. Bueno, preguntaredes vos persona. En que se poden parecer falando destas cousas e tal, non? Decir que Augusto Algueró foi o marido de Carmen Sevilla. Foi o home de Carmen Sevilla, efectivamente. Compuse moitas cancións, pero o tamén primeiro, compuso... que logo estaba con Vicente Patué. Vicente Patué con la ovejita. Efectivamente, o de las ovejitas era Vicente Patué. Bueno, total, fixo a canción La Chica Yeye,
Ese de Augusto Alguero tamén. Augusto Alguero facía cancións. Noelia, Nino Bravo. Pero que esa, falaches dun desfile de modelos. Augusto Alguero iba de rancista e de director de orquesta. En un desfile de modelos dixo que vira a muller máis bella do mundo. Máis bella con B, quero decir. Máis bela, de beleza, máis bela. De beleza, exactamente. E chamábase Noelia, e compuso por eso. Non é que tiveron unha novia Nino Bravo ni nada, pero vamos, quero decir. Te quiero. Porque te estoy queriendo. Non me pidará. Esa tamén a compuso Augusto Alguero. Pero Augusto Alguero que non compuxo a música española. Tremendo. Quedalle algún nome de muller por poñer o título? No, a Marisol, a Tómbola. Penso que non compuxo. Tómbola tamén é del. Non te veo compoñer Eu pensaba que Penélope era de a que si compuxo Leonardo antes, que foi Carmen, voy a tener Carmen, debe ser a única, esa é a única. E as que compuxo Perales, que tampouco as compuxo Augusto Alguero, que é outro que tamén compuxo moitas cousas. Bueno, Perales, sí. Fixo director de orquesta en Eurovisión, fixo un montón de cousas, é un dos máis prolíficos compositores e directores que arranxistas de todo. Non me gusta nada como vai, porque estén saltando moito a figura de Augusto Alguero e vai chegar a Machado. Está pasando. Primeiro. Ben fixo que pero falando todo moi ben, pero comentaba Miguel Ríos nunha entrevista radiofónica que cando chegaban a Madrid, aos grandes canciones del mundo, esa editorial Canciones del Mundo. Canciones del Mundo. Sí, chamabas así, foi unha das primeiras editoriais que hubo en España. Aí había cancións, por eso temos algunha aí que vamos a facer un exemplo. Vamos a poñer unha de máis auditivo. A do chico de Alguero. Vamos a poñer esta. Vamos poñer aquela do señor que leva garabatas así longas, sabes? Esa a número 7. Sí, esa a primeira que tes. Imos escoitala. Dale aí. Eso es Coco Guagua. Yo sé tanto del amor que está un poco acelerado, me parece. Sí, espera, parece diabéticas aceleradas esto. Espera, pon a Benfini, ponas en pitch. Porque o mellor Luis Aguilera. Era moi boa esa versión. Pon arriba, vamos poñela a ver se así, que o mellor se escoitamos maior, a ver se con este decadencia habitual. Imos a lo. Dale aí, Pini, a ver se soa ben. Sí, agora sí, ves. A mí soame un pouco rara. Yo sé tanto de amor. Ahora sí. Que te puedo aconsejar. Tu pregunta y te diré qué tienes que hacer. Tienes que demostrar que nadie apagará la llama que brotó en tu corazón. Y dile que por su cariño eres. Dile que siempre te adoraré. Ollo que temos, está sacando. Ollo que sacou un CD moi raro. E puxo as gafas. Ollo aí. Cuidado que A ver, que te escoitemos, que un single, un single original de anos 60 e 63, que de cando saiu esta canción. Imos gravar isto, a ver, dalle. É importante, ten unha colección que aí está. O que podes ahora se crees. Entón neste EP, porque de 4 cancións, aqueles singles que había con 4 cancións. Os singles eran os EPs eran singles con 4 cancións. Con 4 cancións. Extended Play. Aí ven o de EP. 45 revolucións por minuto. Exactamente. As coñeces todas as cancións que salen aquí? Sí. Podes cantar un pouco de Tel Aviv? No, a ti no te la vi. O diablo que pon aí, Diablo disfrazado de Devil in Disguise de Elvis, que bueno. ¿Qué pasa? ¿Qué relación ten todo esto? Porque as cancións que viñan en inglés, en España, o tema anglófono, durante unha época tan oscura como que tivemos, que por eso estamos celebrando este ano os 50 anos do pasamento por non nombralo, pois as cancións en inglés non quería que se escoitaran aquí. A xente tiña que escoitar as cancións en castelán. Franco? Sí. Vale, non. Un franco 14 pesetas. A ver se morreu alguén máis no 75, non me enterei. Total, entón, había xente que se dedicaba a hacer as adaptacións das cancións en español. Vale. Os Mustang. Eran un. No, pero es que os Mustang tamén as facía do que vou falar, que se chamaba C. Mapel. C. Mapel. Como C. Tangana, pero pero isto é que en francés se chamaba Je m'appelle
El dixo C-Mapel en castelán. Isto é certo, eh? Vale. Quen era C.Mapel? Bueno, pois Miguel Ríos explicaba que chegou un día a Augusto Algueró a Canciones del Mundo e dixo, mire, ¿qué canciones tenemos? Mira, tenemos esta canción que é moi bonita, esta por non sei cuánto, pois esta gustaríame cantarla e tal. Podemos cambiar ya algo da canción? Teño que preguntarlle a C-Mapel. Quen era C-Mapel, ladies and gentlemen? Sí. Pois, un grupo de negros, digo de negros en cuanto a escritores. Xa. Isto é un pseudónimo dunha persoa que nunca existiu, pero o que era o argallante de todo isto era Augusto Algueró. O sea, Augusto Algueró. Pero quen cobraba? Que eso é importante. Augusto Algueró. Augusto Algueró tiña diferentes personalidades. Tiña outra que vou falar agora, pero esta era Batman. A esta chegaba, por exemplo, Miguel Ríos, vou rápidamente. No, pero podemos escoitar un pouco a original de... Sí, claro. Claro, porque esta era copia de que fixo C-Mapel de este tema. Dale. A letra. Que conocidísima, claro. Ve máis presupuesto, eh? Que despois da Shepard faría para... Queda mellor esta case mellor, Ali McBeal. Era como moi curioso eso, non, Alberto? Porque hai un nodo moi mítico tamén que trata de relativizar o éxito dos Beatles na súa visita a España, que é mitiquísimo, non? Sí. E sí que existía esa cousa como de hai que adaptalo aquí as cousas. E sabes que os Mustang venderon moitísimos máis discos dos Beatles en España que os propios Beatles. Sí. Porque facían todas as traduccións ao castelán, a maioría delas eran de C-Mapel. Sí. Que isto parece que tal a letra, como se fixo en Italia con outras cancións, ou tal. Bueno, é que antes, claro, ten en conta que antes, pois, a xente non sabía falar inglés. Claro, pero es que quero decir, non pillaban nin o básico. No, pero non, es que non é que non quixeran falar inglés nin escoitar en inglés, é que non deixaban. Había unha política de auto. Temos a seguinte, antes de que nos quedan 5 minutos para que non deixemos de escoitar a outra canción. Mira, que ademais trouxo outro, que trouxetes aí. Bueno, este tipo, escoitamos vamos a escoitar. Imos a escoitar. Wow. Esto me ha parecido. Como el mar, como el azul del cielo. Bueno, esto es Hispanicize, los ojos de la española. Aquí hay ojos de España. Ojos de España. Este tipo de Cool Deep, según decían. Eu non coñecía a este señor, Según decía digamos, aos mitos urbanos, era un príncipe hindú que chegou a España e cantaba en castelán perfectamente. A ver si ia ser Augusto Algueró disfrazado. Pues, digo, cheque, creo que lle faltaba. Porque a letra en castelán de Ojos de España é de C-Mapel. Tamén. C-Mapel era un xenio. Es que non era unha sola persona, era unha cantidad de xente que traballaba para. Era unha oficina. E cando lle dixo Miguel Ríos, que por certo, aquí se estivera Dani Lorenzo, era un sótano que había ali na. Eu quero ter o look de Cool Deep. Canciones del mundo. Se estivera aquí Dani Lorenzo, o a cara A deste disco de Cool Deep a Balados Boinas Verdes con a película de John Wayne. Sí, correcto. Esto era a cara A, cara B era Os Ojos de España, pero bueno. Mira, escoitamos cal era a versión original de Berkanfer, que fixo. Bueno, teño aquí a de Engelbert Humperdinck, que é unha moi mítica. Soaba mellor esta tamén, non é por nada. Se nota, por supuesto. Mesmo na voz, na grabación da voz. Sí. Que C-Mapel ten outro estilo. De feito, esta é unha das cancións que grabou Elvis. Das últimas que grabou foi esta. Hispanicize. Tamén a grabou Elvis. C-Mapel. Que me acabas por de abrirme. Celebramos o 90 aniversario de Elvis este ano. Canto? Cumpliría 90 anos, bueno, cumpliríaos o día 8 de xaneiro. Mira, ainda podía estar vivo. Tamén David Bowie está cumplindo, David para Bowie, hai xente que cree que os cumple. Pode ser. Bueno, claro. Bowie tamén naceu un 8 de xaneiro. 8 de xaneiro. David Bowie. Mira, de feito estaba vendo antes. Non, perdón, pero morreu
Morreu 9, non? Morreu 9? Sí. Ah, porque sabía eu que foi así o volver a vuelta al cole. Estaba vendo antes de entrar en Antena Eladio, cando estaba aí agarrando no sillón, outro dos agasallos que me fixeron os reis, que é un libro que se chama Los viejos rockeros mueren. Nunca está tachado, sabes? Que está moi ben porque ademais fala un pouco de todas esas figuras, como por exemplo David Bowie. David Bowie é o primeiro capítulo. É unha cousa moi chula que tengo estes libros, como son as tecnoloxías, que ten un código QR que ti lees, e se tes Spotify, o autor confeccionou unha lista de cancións dos artistas dos que falan. Perdón. Adiante. Bueno, esa para rematar un pouco. Miguel Ríos, cando decía eso, podemos cambiarlo, decía, sí, te cambia, pero os dereitos non son para ti, Esto queda no bolsillo. Ti tranquilo que se pregunto eu a Cemapel. E Cemapel nunca apareceu. Cemapel. Bueno, C.Mapel. Alguero. Auguró. Estaba yo un sueldo, algo. No, pero tiña soldos como compositor, como arranxador, como editor. Alucino. E ademais era o que dice, os dereitos de Torres. Bueno, e falabas antes, pero podría ser Augusto Alguero, digo. O ano 72 preséntase Eduardo Rodrigo, que foi o marido de Teresa Raval. Efectivamente, sí. E gañou o Festival de Benidorm. Sí. A María yo encontré. Correcto. E o compositor era un tal Alfonso Alpín. Ben, quen era... A ver, lanza a pregunta, quen era o pseudónimo? Cal era o pseudónimo? Suena raro. Non teño ni idea. De quen era ese pseudónimo? Non pode ser. Ladies and gentlemen. Parece falso, Mike. Alguero. Totalmente. Augusto Alguero. Augusto Alguero era o godfather da industria musical dos 60. Como él explicaba despois que fíxose ese pseudónimo vai a Benidorm porque tiña medo de que, claro, él tiña unha carreira feita espectacular. Digo, se perdo aquí, que? Claro. Entón a canción mete a Eduardo Rodrigo, que foi o que cantou e que gañou tal, pero e total, xa estaba acostumado a inventar nomes. Sí, pero por si acaso poñome este pseudónimo e tal, e gañou o Festival de Benidorm así. Que bárbaro. Bueno, pois entre outras cousas, pareceme interesantísimo, e ademais, sobre todo os que esteades vendo o vídeo podcast ou senón os que entredes nas nosas redes sociais, sacaron as fotos a eses EPs, a eses Extended Play que nos trouxo da súa colección, que tamén ten unha colección interesantísima, Alberto Cuña, e que supoño que non é a primeira vez que veremos algúns destes EPs que van pasar por aquí por este musical. Xa falaremos tamén de portadas interesantes, que eso tamén é... Un aplauso forte para Alberto Cuña por esta edición musical. Imos facer unha cousa que non adoitamos facer, pero trouxo la de unha guitarra. Eu creo que podemos rematar o como que non de hoxe, porque mira, cámbialle mentres Eladio vai buscar a guitarra. Cámbiate con Eladio, con Pablo Sangiao Cuña, porque así seguimos cantar, eu creo que nestes que son dinámicos, é moito mellor que temos os micrófonos de cantar que están aí a esa distancia, ademais recollente perfectamente tanto a ti como a Eladio a guitarra. É a primeira vez que podemos rematar xa na propia mesa, isto nunca o fixemos, cunha canción en directo, xa que temos a Eladio Santos e a Cuña. Que che parece se rematamos cunha canción para poñer o punto final? Quedes interpretar? Que queres interpretar? Algo de Augusto Alguero. No. Bueno, antes de nada hai que dicir Tampouco tan difícil. Hai que dicir antes de nada que estivo Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Pablo Sangiao, Alberto Cuña, Fran Rodríguez, e o aplauso grande desta noite para Eladio Santos. ¡Bravo! Bueno, hai un tempo fixemos un espectáculo, un concerto que estaba baseado nas cancións que escoitábamos nunha excursión de fin de curso que fixemos a Portugal. Sí, señor. E no octavo de SB estemos xuntos. Bueno, incluímos este Habemos de ir a Viana. Entre sombras misteriosas e rompendo lonxas estrelas, trocaremos nosas rosas para despois esquecelas. Se o meu sangue non me engana, como engana a fantasía, habemos de ir a Viana, o meu amor de algún día, o meu amor de algún día, habemos de ir a Viana. Se meu sangue non me engana,
habemos de ir a Viana. Partamos de flor o peito, que o amor é como vento, que para perder o xeito e morre a todo momento. Se o meu sangue non me engana, como engana a fantasía, habemos de ir a Viana. O meu amor de algún día, o meu amor de algún día, habemos de ir a Viana. Se o meu sangue non me engana, habemos de ir a Viana. Obrigado. Obrigado. Habemos de ir.